Ola a todos. A lingua mudase no seu morno leito, agora é erba que respira verde. Son os derradeiros versos de Ninfo Poética, deste libro, un poemario de Fátima Delgado, que hoxe percorreremos aquí, ca autora, claro. Amar, eh, xogar coas palabras, espiro seu corpo, e parir a súa alma de nómade, de feirante Fátima Delgado, abrenos hoxe as páxinas de Ninfo Poética. O meu xeón esquerdo non se esquece de ti. Mans de pianista e beizos de escultura grega. Unha peli de terror nun coche. Ventás nubradas pola noite estival. A suor que se adire unha pel de rubor transparente, antibronceada. E esforzos autoprogramados cando a vontade dos corpos é a mesma, a acción de matar. Son versos de Ninfo poética de Fátima Delgado, que nos acompaña esta tarde. Benvida, Fátima. Gracias. Sempre benvinda a casa, ben directa de Madrid. Sí, porque vives en Madrid. Madrid. Por que elixiches este poema concreto? Pois pues mira, hoxe parece que a cousa vai de pianos. Este sí, poema chama moitos pianos hoxe. Isto chámase o piano e eh, quixen vir acompañada da miña caixinha musical. Eh, penso que este poema é eh, un dos que mellor resume o, o contido de ninfo poética de, Da mocidade, da noite, de tocar pianos desafinados, de sentir o corpo e eh, as primeiras emocións eh, O que fase prepararnos para acceder a un lugar emocional ou da xuventude uh -huh. onde todo está por vir sí. Onde todo está por suceder, presa. Sí, hai, hai presa Si, hai moita presa Este poderia ser eh, un poemario de de un carpe diem extremo, de de querer pegarlle uns, uns bocados incribles a a vida, a noite, como se si todo se fora a acabar o día seguinte, ¿no? Esa esas pulsións, esa presa que temos na, bueno, adolescencia, primeira mocidade, porque este poemario foi escrito cando eu tiña 20, 21 anos. Entón eso era un pouco um, o que eu estaba a vivir, ¿no? que quería me comer o mundo, quería por si acaso, non vai ser que isto se acabe, entón hai que experimentar, hai que probar, hai que sentir, para o bo e para o malo tamén, hai que sentir. Por que un poemario que escribiste esos 21 anos e como é ese encontro eh, cos teus versos de 21 anos? Claro, este poemario escribino entre 2002 e 2003, hai poemas de, distinta, de distintos anos, eh, agora de súpeto, tanto tempo despois, é un reencontro que o primeiro me, me produciu un pouco de pudor, un pouco de, de vergonza, porque, claro, non me, non me sentía identificada, non me recoñecía nestes versos. Pero unha vez que tive o libriño nas miñas mans, que empecéi a facer recitales, que recito con música, é como unha reconciliación conmigo mesma. Un decir, bueno, esta son eu, eh, esta é unha das moitas capas que me conforman como persoa a día de hoxe, eh, estou feliz, feliz de reivindicar a, a mocedade e a xuventude e de pensar que, que todos nalgún algún momento fomos, eh, fomos nenos, fomos mozos, e todos sentimos cousas por primeira vez, e é fermosísimo volver a, a, reencontrarse con esas cousas. O libro é tamén unha, unha viaxe iniciática. Diría eu que comeza polo barco, sí porque no primeiro poema soa xa Fly to Fly. Eh, sí, sí, sí. Que é un, un grupo de rock to barco. Un grupo, bueno, de Quiroga, de Quiroga, de Quiroga que, que no, senón eh, se enfadar. Se ponen, eh, eh, estamos. eh, Xaviño vais enfadar. Sí, é un grupo de... Jolín, que informada estás. É eh, un grupo de, de, de rock dali de, de, bueno, de, dos primeiros, 2000 por aí, de Quiroga. Sí, coñecíamos o cantante eh que tamén escribía poesía, eh, eh paraban polo barco de vez en cuando, entonces, bueno, as noites, as festas, as cousas, eh fixeron que eh están nun poema, me fíjate, bueno, están os Fly to Fly, pero sí. hai música que se mestura, como case todo neste poemario. Estás a ti, por exemplo, con Eros del silencio. Sí. Está a noite o amor o sexo, as sí. drogas, sí. as viaxes ao outro lado. Sí, sí. É eh, eh un pouco tamén pensando en re, reatoparme con este poemario eh, Pensando na miña familia, na miña parella Eu agora son mamá dunha nena que ten cinco anos eh, Tamén me daba un pouco de cousa Decir, bueno, isto todo estaba a, es, agochado nun caixón ou ben nun escenario en recitais, porque eu antes de, de publicar libros eu que facía era recitar, que a mí o que me gusta é eh, e enseñar, enseñar, a xente aos meus versos, as miñas historias. Entón, pensando no contido, digo, bueno, a miña mãe que vai pensar de todo isto, pero bueno, eh, penso, penso tamén que que a, a, as persoas nese momento que, que é fráxil, pero a vez é necesario eh, probar cousas, sentir emocións, arriscarte, non a to punto de, de que che que te poida mancar, eh, eh, que se poida acabar todo, pero sí que ese contacto co risco, ese estar aí, aí... Hai versos o... con moito risco. Sí. Hai un, eh, bueno, un anaquiño de eh, Big Primes, eh, di, é moi novo, pos adolescente, e xa pensa no suicidio, en saltar balados, sen paracaídas, e esmagarse contra o chan nunha burbulla de éxtase. Mm. sí. Eh, Claro, nesta época, 2002-2003, foi o meu ano Erasmus, <laughs> teño que confesar. Eu vivi un par de anos en Manchester, estudiei filología inglesa aquí en Santiago. A ver, o pues, poemario ten, tamén esa xe física, claro, porque sí. pasa de barco a Manchester e a, es Santiago, e a Santiago. Claro, claro. Entón, eh, o meu contacto coa cultura pop británica anglosaxona pois foi moi importante na, na miña persoa, na miña personalidade e eh, na miña poesía. Non? Entón, este contacto, eh, ese tipo de vida que é distinta a nosa, porque, final, eh, Bastia Manchester ou a Londres e sempre eran eh, verces da modernidade, de, de, a nivel artístico, explosións, o punk, o este tipo de, de culturas pola que eu me sinto tan atraída, a cultura musical, non? pois é o que ten, entón, claro, está plasmada en, en infopoética e eh, non podía ser de, de outra maneira. Non? Está plasmada nas linguas, nas físicas tamén, eh, nas outras, porque o poema está escrito en galego, maioritariamente, uh -huh. mayoritariamente, pero tamén en castelán e en inglés. Sí, sí eh, falando outra vez das capas que me conforman, esas, es, esas tres, tres lugares, o Barco, Manchester e Santiago, esas tres localidades, esas tres linguas que me conforman, que son o castelán, o galego eh, e o inglés, mestúranse e xurde isto. Eu agora vindo, eh, vendo, vendo, o poemario penso, isto é unha especie de experimento literario sin sabelo eu. Agora cos anos eh, collo e coño, digo menuda mestura que hai aquí no? e que, que valentes os da editorial, os da editora Urtao, para decir veña, pois hai poemas en inglés hai mestura de galego-castelán hai eh, galego normativo pero tamén hai cousas de, eh, da zona do barco no? do noso galego oriental e entón ao final estou moi orgullosa e moi contenta porque en ningún momento me dixeron ten que ser íntegramente en galego Eh, non podes poñer cousas en castelán Hai un poema enteiro en inglés mm. eh, me, buscan, me gusta, me gusta Agora sí. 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 eh, para o presentar en Madrid Presentáxelo en varios sitios, no por suposto Para presentar en Madrid, como vas a facer? Pois pues mira, presento o día da zaoito en, en Malasaña, no aleatorio Que é un local eh, moi guai que hai Agora é como un punto de encontro entre os poetas que viven ali Que ademais o, o chulo de Madrid é que, que hai xente de todas partes Entón no no aleatoria, topase poetas moi dis, moi distintos. Eh as dúas presentadoras son unha de orixe galego eh e outra de de Castela León, elas eh, las me facer como unha entrevista en castelán e eu vou recitar íntegramente en galego. Recito coas miñas músicas, son música electrónica, de Massive Attack, de Air, eh distintos grupos, eh non sei, o primeiro estaba un pouco tamén expectante, diciendo, bueno, vou en Madrid a recitar íntegramente en galego, pero a xente está emocionada eu tamén, aparte o día seguinte das letras galegas, imagínate, é como unha festa. A viaxe continúa a Fátima, Eh, aquela performance primeira que fixeras en No Barco, sí. Antiinspiración, si. Sí. Eh, converteuse despois en un libro de poesía tamén, Vestida de Domingo, que autoeditaches sí. Agora chega a ninfo poética de Camino sí. está a linguaxe das apertas. Esta a linguaxe das apertas que está en construcción eh, empecé a escribir no no brau pasado, ano o ano pasado, vamos, e antes da linguaxe das apertas está Oubeos, que é unha edición bilingüe, tamén de poemas que escribí máis ou menos polo 2011 ou algo así, Estou desempolvando todo e sacando dos caixóns así de súpeto, non? que teño moito poemario agochado nos armarios. Entón, unha editorial, unha, vamos, unha editora cántabra que se chama Seda de Viso, que é nova, eh, independente, interesouse por Oubeos. Eh, se todo vai ben, pro ano que ven sacamos OUVEOS e proseguinte, crucemos os dedos cunha editora galega e sacaría linguaxe das apertas. Bueno, pois pues estaremos pendentes mentres sí. podedes ver o traballo de Fátima Delgado ou nos poemarios ou quizás nalgún escenario ou nalgún texto porque é dramaturga ou tamén no Silfest, porque tamén é organizadora do Silfest. Todo xe dito de paso, sí. moitas cousas. Un sí. placer. Gracias, gracias por vires e eh, por traernos os teus versos. Moitas gracias a vos. Seguimos eh...